Carme vive en Rois, comarca do Sar. É enxeñeira de formación e labrega de corazón. O que ela recolleu dos seus maiores comparte agora nas aulas da universidade. Cando non está na horta, está coa rapazada da súa aldea poñéndolles películas. Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola, boas. Outra vez aquí, noutra máis desta Universidade do Campo. Hoxe sabedes que imos aproveitar. Imos aproveitar unha remolacha. Bueno, pois veredes que, ademais de ser unha das máis nutritivas da nosa horta, tamén pode resultar unha das máis creativas da nosa horta. E hoxe imos facela por unha receita que me deu unha amiga andaluza, Piluca, que nesto dos aliños para min é a raíña. E despois, inda por riba, foi mellorada por outras amigas brasileiras, que tamén viñeron a precisamente contar que a remolacha valía moitísimo a pena. Ide tomando nota, porque este é máis sinxelo aínda e ademais inda por riba veredes que pintaza. Para esta ensalada fría de remolacha andaluzo-brasileira imos precisar unha remolacha, unha cebola, un dente de allo, sal, aceite, vinagre, os utensilios necesarios e un cunco de cerámica, nunca de plástico. Mestra Carme procede con esta fusión de sabores e culturas. Tomaste desnota? Pois veña, que imos a facer esta remolacha aliñada fundindo cultura andaluza e brasileira. Veña, imos alá. O primeiro que temos que facer, limpar a ceboliña e limpar a remolacha, para despois poderémolas tallar. Peladiña, a nosa remolacha, completamente crúa. Non a cociñamos, vale? Que como máis vitaminas conserva. Imos xa empezar a botar esas liscas moi finiñas da remolacha nun cacharriño, vale? Que teñamos, mellor si é de cerámica, vale? Que non sea de plástico. Liscas destas ben finiñas. En Andalucía lle dá o toque precisamente a este tipo de aliños, que as liscas son moi finiñas. Xa veredes. E agora, o toque brasileiro. Vamos a cortar tamén moi finiña a nosa cebola. Unha cebola crúa, desas que levan 2-3 meses na terra, non máis, vale? Cando máis noviña, mellor, porque se van mesturar mellor os zumes que teñen e aínda ten moita auga tamén, tanto unha como a outra. Mira de que cousiña máis rica e máis nutritiva. Isto tal cual está é o que lle imos botar á nosa remolacha. E separadiñas. E xa, por fin, imos co ingrediente que non pode faltar en ningunha mesa, e menos nas andaluzas, que de donde veu Piluca a contarmo. Un dente de allo, que vamos a simplemente picar moi finiño para que se misture moi ben tamén con esta nosa remolacha e esta nosa cebola. Primeiro facemos unhas lasquiñas estreitiñas e logo picámola ao revés. Cando teñades o allo ben picadiño, imos facer unha emulsión, que ven sendo mesturar ben para que non nos quede o aceite por un lado e o vinagre polo outro, e veredes agora como queda no bol no que puxemos a remolacha, a cebola e o allo, de acordo? Ahora imoslo meter o vinagre, o sal e o aceite, e imos ter que emulsionalos, como cas mans. Vinagre das nosas mazás, pulverizado máis ben para que non caian chorretóns. E agora engadímoslle aceite. Aceite de oliva, por favor. Un chorriño del, simplemente para poderemos traballar cas más aí dentro. E agora xa, sin medo,
Trátase de que mesturemos todos estos maravillosos ingredientes e dediquemos un pouquiño de tempo con cariño. Unha vez que teñamos isto ben mesturadiño, non se distingue o aceite por un lado e o vinagre por outro, sino que todo forme parte. E agora, toca ter paciencia. Din en Irlanda que se dica a paciencia é a nai da perfección. O sea que, se temos paciencia e esperamos ata mañán, seguramente teñamos aquí unha das receitas millores que poidamos tomar no noso verán de remolachas. E agora, coas más enzoufadas, toca despedirnos ata a próxima despois desta maravillosa fusión andaluzo-brasileira. Chao, vémonos na próxima. A verdade é que entra polos ollos. Imos repasar. O primeiro que temos que facer é cortar a remolacha e pelala en liscos moi finos. Despois, cortamos a cebola en aros. Picamos e engadimos o allo. Botámoslle sal, aceite e vinagre de mazá a gusto. Emulsionamos ben coas mans, si non teñades medo en zolfarvos, e esperamos 24 horas. Se sodes pacientes, teredes unha exquisita ensalada de remolacha con aires andaluces e regusto brasileiro.